fingiendo que no me ves. Mi corazón casi se despedaza. Oh, balance, balance. Oh, balance, balance. Quiero danzar con vos. Entra en la rueda, moreno por ver. Tu balance, balance. Oh, balance, balance. Quiero danzar con vos. Entra en la rueda, moreno por ver. Tu balance, balance. Mi profesor fuiste un día, más tarde me consolé de mis fracasos y de tus mentiras. Oh, balance, balance. Oh, balance, balance. Quiero danzar con vos. Entra en la rueda, moreno por ver. Tu balance, balance. Oh, balance, balance. Quiero danzar con vos. Entra en la rueda, moreno por ver. Tu balance, balance. Nunca dijiste lo siento, nunca explicaste por qué. Todos los males se curan a tiempo. Del balance, balance. Oh, balance, balance. Quiero danzar con vos. Entra en la rueda, moreno por ver. Tu balance, balance. Oh, balance, balance. Quiero danzar con vos. Entra en la rueda, moreno por ver. Tu balance, balance. Oh, balance, balance. Quiero danzar con vos.
benvidos e benvidas á segunda semifinal das Murgas do mellor entroide do mundo, que é o entroide de Pontevedra. En primeiro lugar, quero presentar o xurado e a cada nome quero un forte aplauso, porque están aquí todos os días o pé do cañón. Imos primeiro co rei máis glamuroso, máis sexy que existe no mundo. E por el fágome monárquica, que é o rei Urco. Fortes aplausos. Polos grupos municipais, Beatriz Rei polo PP, Lina Garrido polo PSOE. Moi ben, aí. Hai que aplaudir a todos e a todas. Pilar Comesaña polo BNG. Pola cadena SER, Osvaldo García. A miña querida Chiqui Viñas. E o meu querido tamén, José Luis Aboal. Hoxe participarán Equipo Ja, aplausos por esto, Janas de Leria, Arrombados e Leña Verde. E agora deixo-vos... Ainda non está. Fastidio. Ainda non está. Están... Que grosero, Manuel. Pero non está de verdade ou está desde coña? No, de verdad. De verdad. Vale, pois a ver. Pablo, ou quen... non, a miña querida Ainhoa. Un momento. Claro, é que agora, mentras, non vou baixar, porque primeiro de nada tamén quero aplausos, porque sin isto non sería posible. Quero un aplauso para a técnica de luces Ainhoa, o técnico de son Pablo, os microfonistas Eladio, Mauro, Andrés, os meus queridos e amados rexidores que por aí están, Josiño e Pacheco, a miña querida que está por aí, Esmeralda e Cristina, que son as que vos axudan a sentarvos e todo iso. Un momento, antes de presentar as cámaras. Bueno, primeiro presento as cámaras e despois digo algo moi importante. Bueno, un aplauso para Manu, cámara, un aplauso para Ramón, para David, para Paco, para Joaquín, que fai unhas maravillosas fotos, para David e para María, que son os cámaras e as cámaras do canal Rías Baixas. Porque ao chegar a casa, agora podedes... Bueno, agora non, porque xa é moito claro. Pero é moito empacho. Pero mañá podedes ver outra vez en streaming, non? En streaming. Mira, agora que teño tempo, está seguro pendente das cámaras, quero mandarlle un forte aplauso, emocionome un pouquiño, un forte aplauso a Alejandra de Lérez, que está mirándonos agora. Alejandra, forta, moita forza, vale? Brava, que eres unha brava, quérete un mundo, Alejandra, un bico enorme, é que emocionome, xa non sei nin vocalizar. Imagino que estarán preparados, non? Porque se dice... Ai, que voces máis sexys teñen Josiño e Pacheco. Non, eso mañana, que son feroz. Con todos vos, o equipo Ja, fortes aplausos. Aparta da cortina. Espera. Sí, vamos a ir por salir por aquí por detrás, hacia lá. Moverse ya, Sí. Ai, Dios mío, morreu Manolo. Morreu, veña, xa está, fuera. Deixa ir, veña, fuera. A ver que facemos agora. Se te queres divertir e te aburres un montón,
ven conmigo a sachar as beijas de Campaño. ¡Campaño! Pero, ti non tes vergüenza ninguna. Acaba de morrer o noso marido e ti cantando Bad Bunny. Ti non tes vergüenza ninguna. Ai, Manolo, que pronto te fuches, Manolo. Ai, a verdade é que sí, foise cedo de carallo, cabrón. Ás 6 da mañán, eso non son horas de morrer, home. Bueno, tamén pa un día que madrujo, cabronazo. Bueno, traballaba, que aínda traballaba de escayolista no concello. A de horas que botou, traballando de sol a sol. De sol a sol este ano. Mas ben será de chuvia a chuvia. Emilia, Paco, Pedro. Como quería a xente, Dios mío. Agustín, Leonardo, Fernando. É que era moi querido en Pontevedra, en Campañón, en todos lados. Pedro, Serafina, Emilia. Estás lendo o libro de firmas do tanatorio, non? Que libro de firma nin que carallo? Son as borrascas destas 2 semanas en Galicia. Ai, a verdade que vai a ano. Empezamos o ano peor que Maduro. Con tanta choiva, morre o noso marido. Ai, señor, que triste me quedo. Ai, señor, aí cho vai. Recibio con a mesma alegría que cho mando. Tú me enseñaste que la muerte Ai, Manolo. no es el final del camino. Agora quedei viuda, xa durmo sen os teus ronquidos, xa podo mirar pasapalabra e ir co incenso avenido. Manolo, eu quero-te moito, pero aí dentro estás moito mellor. Ainda levo a súa foto a mí no sujetador, porque Manolo toma sempre a mí non me avisou que iba a morir. Doy un bico polas noites antes de me acostar, pero sigo enfadada porque iso non se fai como se nada, sen avisarme, poñerte a morir. Veu toda Pontevedra ao tanatorio para darme a min o pésame. Ai, que buena, Manuel. O rei Urco come saña, Mira Garrido, Chiquiviñas e a Boal tamén. Osvaldo e Bea Rei. Viñeron os teus amigos cos que ías a tomar a chiquita no bar. Ata viñeron os da viuda reclamando que deixache a conta sen pagar. Era feliz no meu matrimonio, pero vivo mellor dende que morreu Manolo. El deu por cu ata o último momento, porque o cabrón morreu sen facer o testamento. Tampouco tiña seguro de vida, co seu enterro eu quedo na ruína. A ver se nas brujas ganamos algo, así podo pagarlle a funeraria a San Marcos. Se fora máis guapa e un pouco máis rica, non estaría casada con escañolista. Eu prefiro lijar con home traxeado e quero as arandeses. Eu non quero vestirme de luto, non o poño ni no rabachón. Eu non quero vestirme de negro, amigo verde quédame moito mellor. E me quité del luto, me vestí de alivio, pero iso no pueblo é como un delito. E todas me miran, fíxanse no colorido e no largo tamén. E todas critican, di que con este vestido non respeto a Manuel. E todas me miran, sei que non teño vergüenza, que non me acordo del. E todas critican. Que non me acordo eu de Manolo. Que non me acordo de Manolo. Pero como non me vou acordar? Se me deixou 15 anos de hipoteca sen pagar en Caixa Galicia, desgracia. E cos cartos que leve a renta
Valencia, o Pere, o Cuma y las tetas. Puxen motos por toda a cara, que a teño xa de porcelana. Puxen labios, menuda faena, que parezco Carmen de Mairena. E aquí dijo diante do difunto con orgullo: Manolo. todo lo que tengo es tuyo. Agora que morreu Manolo, atopei unha solución. Cando o corpo decide marcha, uso este consolador. Eu non sei como che funciona, e non trae manual de instruccións. Eu supoño que isto vai dentro, pero non sinto gran sensación. E que carallo vas a sentir, Carmucha? Primeiro, hai que baixar a faixa. Ah, amigo. Instrucciones chegou un mando que o deixo polo sillón. Pero cando ve miña nora pensa que o da televisión. Ela quere ver Telecinco e cando lle dá o botón a mí temblame as pernas, parece a isla das vibracións. Piribiribi, poropopo, piribiribi, poropopo, piribiribi, poropopo. Maruxa pa jugando me cajo en Ross. Piribiribi, poropopo, piribiribi, poropopo, piribiribi, poropopo. Que Manolo non tiña tanta revolución. O meu Manolo xa vai preparado. Se pasa algo de camiño a outro barrio, leva a baliza na caixa pa que o vexan de largo. Ai, Manoliño, mira o que che digo, as balofeo xeo de lucerío, porque a caixa rejalou xa o alcalde de Vigo. Se Manolo levantara a cabeza, e debira ir a Luna a bailar, creo que lle daría un infarto, e de novo teríamos que enterrar. Se me vira vestirme os domingos para ir a Luna a darme un revolcón. Ai, Manolo, sinto xo moito, agora son a viuda alegre de Campaño. Unha viuda alegre, poderosa, dende que morreu Manolo xa non hai que me tosa. Eu vivo bailando, que non hai pena no carnaval. Unha viuda alegre, poderosa, dende que morreu Manolo xa non hai que me tosa. Eu vivo bailando, que non hai pena no carnaval. Boas noites, Pontevedra. Boas noites por dicir algo, porque estamos moi tristes. Bueno, triste estarás ti, eh? Eu desde que morreu o noso Manolo toche moi contenta, eh? Todo máis ou menos como Venezuela. Como Venezuela. Sí, libre, sen nadie que me goberne. O meu libro favorito deste ano son as memorias de Juan Carlos de Borbón. Contan a historia dun pobriño xubilado que non chega a fin de mes en a pensión. Tamén falan dos seus líos coas mulleres, que se a Colina, que si a Bárbara Rey, e que con todo a historia que ten Juan Carlos, o libro chamañe Las 50 sombras del rey. Eran coñecidos como a banda do Peugeot, recorreron toda España para ganar a selección. José Luis Coldo e Cerdán e Pedro de conductor, pero él no sabía nada cando hubo corrupción. Son 4 amigos, e 3 deles entraron en Chirona. Oh, son 4 amigos, pero hai un que non entra nin de coña. Agora son 3 amigos. La barbacoa
le echamos unas lechugas. ¡Qué verdes son las leitujas! También le voy a echar unas chistorras. ¡Os cartos como se molan! Por último echaremos unos soles. ¡Billetes de todas cores! De postre tomaré una sal de frutas. Con leche justa y red. Ábalos, mira que cho dixeron. Sal de frutas. Sal de frutas. La barbacoa, la barbacoa, la barbacoa de Ábalos. Si tes unha ausencia e tes que ir a comprar, sempre atopas a verte o chino de Chegaray. Da igual o que lle pidas ao chino de Chegaray, que sempre che contesta. Ali, na estantería, dali, atrás. Y yo vas caminando para adelante y el chino te viene detrás. Y yo vas caminando para adelante y el chino te viene detrás. Es que el chino no me deja respirar. Date tranquilo que no te voy a robar. Llevo varios meses que estoy atado al carajo. Vaya donde vaya sempre hai obras en todos lados, obras en Lérez, no Mercadona, e obras tamén no Parque da Parda, alá no Marco, e no Matonas. Están as rúas cheas de vallas, pa ir ao traballo non collas coche, que non che fan nin de coña para moverse por Pontevedra. Hai que comprar unha excavadora. Se lle ocorre esa nova normativa que che multan por mexar e escupir nas nosas vías. Ai, milores, non me jodas que o meso agora hai que aguantar. Eu vou mexando, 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 as ramas baixando, baixando, coila. Ai, casi mexo pola faixa. Ai, casi mexo pola faixa. Eu vou mexando, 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 as rajas baixando, baixando, coila. No. Non estará mexando na vía pública. Ai, como vou estar mexando na vía pública? Estou chorando polo meu Manolo. Como que chorando? Ai, a xente, cada unha chora por onde máis lle doe. Se cancelaron o patrimonio e cerraron tamén o Livingstone. Cerrou Arnique o Lele de noite, pra ir de festa só nos queda o botellón. Cerrou a tenda de Máximo Dutti e o ximnasio aquel do Gin Sport. Cerraron tendas, bares e comercios, e que este ano aquí todo cerrou. Ai, que bonita, bonita é Pontevedra, ai, que bonita pra ir a pasear. Pero alcalde, se pechan os negocios, dime onde cona imos a traballar. Ai, que bonita, bonita é Pontevedra, nos presumimos de ser a capital. Pero na nosa ciudad non hai traballo, e todos xóvenes teñen que emigrar. Ai, que bonita, bonita é Pontevedra, ai, que bonita pra ir a pasear. Pero alcalde, se pechan os negocios, dime onde cona imos traballar. Ay, Carmucha, ahora que me fijo, nunca lle das a espalda a Manolo. Sempre estás así de lado, non lle das a espalda, iso que se debe. Olvídate. O meu Manolo sempre dicía que tiña un cu
que levantaba os mortos. Non vai a ser o carallo. Jorge Javier operouse, fixo unha blefaroplastia, un lift y liposucción, tamén unha mentoplastia. Con ese nomes tan raros, seguro que quedou guapo. Pois ten un labio pra Vigo e outro mirando pra Santiago. Jorge Javier. Chegache o labio aquí. Non me deixan beber viño ni probar jota de alcohol. Teño que collar a dieta e o carallo do sintrón. Agora tamén prohibiron que fumemos nas terrazas para esta merda de vida. Que nos metan xa na caixa. Estouche moi enfadada con señora Mancio Ortega, porque cada vez a roupa é que a fa máis pequena. Xa non me den esas brazas que me cubren a cadera. Agora eche máis grande a etiqueta que a brajanteira. Non me deixan beber viño ni probar jota de alcohol. Teño que coidar a dieta e o carallo do sintrón. Agora tamén prohibiron que fumemos nas terrazas para esta merda de vida. Que nos metan xa na caixa. Agora a chavalada ten uns traballos moi raros. Dedícanse a ser youtubers, influencers, manda carallo. Non sei o que significa, non entendo das modas esas. Que traballen do que queiran menos na casa de Julio Iglesias. Non me deixan beber viño ni probar jota de alcohol. Teño que coidar a dieta e o carallo do sintrón. Agora tamén prohibiron que fumemos nas terrazas para esta merda de vida. Que nos metan xa na caixa. Oyes, Concha, Dígamelo. e ti que funeraria contratache pa Manolo? Eu, San Marcos. E logo que era, máis barata ou que? No, pero gústame o logo que pon ali nas furgonetas. E que pon? Si su marido es una joyita, nosotros tenemos el mejor estuche. Funeraria San Marcos. Unha mañá fai un ano, así de repente houbo un apagón. Foise a luz varias horas, quedamos en radio nin televisión. Como estábamos a oscuras, Manolo aburrido e quente como un can. Quería facer travesuras, fixoume a cuchara así por detrás. Ai Manolo, estate quieto, non me sesas la canta. Jarda o paxaro dentro, non estás feito un rapaz. Iso que te sai abaixo si que tivo un apajón. Que leva anos dormido, non o levanta nin Dios. Eu a Manuel yo non quería, xa non quería, xa non quería. Eu a Manuel xa non quería, agora voto en falta de noite de día. Recordo fai 30 anos o día que o coñecí. Era rubio e moi guapo, igualiño a Brad Pitt. Pero foi quedando calvo e poñéndose horroroso. Agora diría máis que se parece a Jalloso. Eu a Manuel non quería, xa non quería, xa non quería. Eu a Manuel xa non quería, agora voto en falta de noite de día. Incineración, dixo por escrito que cando morra incineración. Non metan no forno un volga volga incineración. Igual con churrasco que fa no remo incineración, incineración. Manuel tamén dixo que antes de que o incinere que el quere donar os órganos que os aproveiten para trasplantar. El dona os riñóns e os pulmóns, pero tenos moi mal de beber e fumar. Ai Manolo, mellor dona ficha que antes en usar. Incineración. Moitas gracias, Pontevedra. Este é Manolo, seguro, non? Ai. Manolo.
amore, Mi amore, estás metido en un frasco, ay, en un frasco, ay, en un frasco, por favore. por favore. Manoliño, estás metido en un xarrón. Mi amore, estás metido en un frasco, hay un frasco, hay un frasco, por favore, por favore. Manoliño, estás metido en un xarrón. Él quería que botara súas cenizas por algunha das rúas de Pontevedra, así que fun botando polvos dende a barca ata a pasarela. Atopeile de frente con Iván Puentes, preguntoume que como estaba Manolo. Aí va como carallo, allá está. Manolo está feito polvo. Eu nunca tive un Facebook, tampouco teño iso do Instagram. Morreu Manolo e fixen un Tinder para que este fuego poidan apagar. Quedei con un que é de Mourente, saen nas fotos espectacular. Metro 90 está moi cachas, meterei a lengua ata o paladar. Quedei a cantar entre José Antonio, carallo non se parece ao das fotos. Se este calvo baixiño é gordo, o cabronazo mentiume en todo. Deixa de vos desas modernidades, eu xa non quero máis redes sociales. Mellor vellos domingos a luna. Aquí xa sabes o que vale o que non vale. Y ahora, ay, vaya canción de moda. Yo quiero que me des. ¡Ay! ¡Ay! Más alto, un besito nada más. Yo quiero que me des un beso, que me vuelva loco, que me metan preso. Esa canción que fixo Julio Iglesias. Pero esta vamos a dedicar ya aos políticos. ¿Estáis preparados? ¿Preparadas? Vamos alá para os políticos. Solo quiero que me deis una cosa nada más. Que baixe de soprecio dos huevos. Todo cena 4.40. Que baixe de soprecio dos huevos. Vamos ter que pedir unha hipoteca. Que baixe de soprecio dos huevos. Subires todo menos a renta. Que deixedes de tocar os huevos. Bueno. Ui. Ainda que foi triste porque morreu, xa nos temos que ir. Espero que disfrutarades moito. Este foi o ano máis triste que estivemos aquí no escenario por Manolo. Algunha, outras, moi contentas. Bueno, está esta. Se temos sorte, vémonos mañana. Moitas gracias por vosos aplausos. Estamos sudando a máis non poder. Así que estou aproveitando para que respiren. Gracias, María. No, agora en serio, moitas gracias. Viva o Entroido e viva Pontevedra. Unha viuda alegre, poderosa, dende que morreu Manolo xa non hai que me tosa. Eu vivo bailando, que non hai pena no carnaval. Unha viuda alegre, poderosa, dende que morreu Manolo xa non hai que me tosa. Eu vivo bailando, que non hai pena no carnaval. Viva o Entroido, vivan as nosas festas, vivan as murgas, que viva Pontevedra, canta conosco, que agora xa nos vamos, se sempre volvo, será porque te amo. Viva o Entroido, vivan as nosas festas, vivan as murgas, que viva Pontevedra, canta conosco, que agora xa nos vamos,
están. Que volvamos siempre juntos. ¿A qué? A cantar y a disfrutar. Se va el equipo Ja. Oh, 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 acabó su actuación. Oh, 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 ahora toca descansar. Oh, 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 y este aplauso es para ustedes de la murga equipo Ja. Gracias, Pontevedra. Poderosa, dende que morreu Manolo xa non hai que me tosa. Eu vivo bailando, que non hai pena co carnaval. ¡Ay, Manolo! Fortes aplausos para equipo Ja. E agora chegou o momento que levo esperando días, meses. Espero non emocionarme. Nada, esta canción que agora vou cantar está dedicada a 4 Pedros. Pero o máis especial, o único extraordinario, esta canción vai dedicada para o meu querido Pedro Vila, porque hai anos que eu empezaba, non sei cantos anos, antes eu estaba falando coa murga do equipo Ja, moitísimos anos, el empezaba de xurado tamén, e sempre me aconsellaba, me decía, mira María, tens que ir así, non sei que, ven por aquí, que xe o catering, que non sei que. Fixemos moitísimas fotos, temos moitísimas anécdotas, os dous, aí atrás, no backstage. El me decía, é que estou emocionada, el me decía, mira María, o mellor disfraz que podes poñer ti é o de Rafaela Carrá. Así que, onxe, en su honra, na súa honra, estou disfrazada de Rafaela Carrá. Tamén, outra cousa máis que me decía el. Cando empecé a presentar o Rabachol, eu ia así coa esta que se pon. Vea, que o que se pon así, que fai así? Esa cousa que teñen as viúvas. Non, outro, o que leva aquí? Peineta, a peineta. Entón a levaba así, como de lado. E María me decía, María, ¿qué pintas levas? Tú tienes que ser una viuda como Dios manda. E a partir de ese ano, ia sempre coa miña peineta ben para arriba, e o meu velo, precioso por certo, moi ben colocado. Así que Pedro, eu sei que hoxe estás aquí, vendo, mirándome. Están os teus fillos, a túa muller. Estarás súper orgulloso, ai, que nerviosa, orgulloso de min. Así que Pedro, vai por ti. Un forte aplauso para Pedro Vila, por favor. Despois baixo, a darvos unha aperta moi grande, vale? Segundo Pedro. Para Pedro Almodóvar, a ver, que me convide dunha vez, verdad, Rei Urco? A ser unha chica Almodóvar, a que si van. E despois tamén para Pedro Sánchez, un momentiño, para que me convide a presentar os Goya, xa que aquí, na miña cidade, non me convida ni a cantar unha soa canción nos premios Feroz. Digo eu que Pedro vaime contratar, non? Eu creo que sí. E despois tamén para Pedro Ruiz, sí, o humorista, que me donou, bueno, donou non se di, me cedeu unha canción que despois vou cantar, de Sara Montiel. É un home extraordinario.
Así que Pedro Ruiz tamén para ti, pero en especial a Pedro Vila. Así que cando queiras, Pablo, dalle caña. Cando sexa así o corazón é pa él, Yo paseaba sola por la calle, sacando fotos a los monumentos. La típica extranjera con un aire extraño que recorre entera toda la ciudad. De pronto y a la vuelta de una esquina me llama suavemente un ragazzino con cara de inocente y aire formalito. Se ofrece como guía para la ciudad. Pedro, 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 el mejor de toda Santa Fe. Pedro, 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 te lo demostraré. Menudo formalito el muchachito, menudas cosas aprendí con él. Me conozco de memoria las estrellas, he visto todo menos Santa Fe. Pedro, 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 el mejor de toda Santa Fe. Pedro, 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 menudo Pedro, que dulcemente baila Pedro, Pedro, sin duda es el mejor de Santa Fe. Las mujeres se lo comen con los ojos, pero él siempre conmigo y yo con él. Pedro, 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 el mejor de toda Santa Fe. Pedro, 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 qué dulce Pedro, Estoy enamorada locamente, estoy tan trastornada que no sé. Me han embrujado con sus ojos de chiquillo, me ha dado lo mejor de lo mejor. Pedro, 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 el mejor de toda Santa Fe. Pedro, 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 bendito Pedro, Estoy enamorada locamente, estoy tan trastornada que no sé. Mi corazón de nuevo vuelve a casa y se queda en Santa Fe. Pedro, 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 el mejor de toda Santa Fe. Pedro, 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 bendito Pedro, bendito Pedro, bendito Pedro, ¡quédate, Pedro! Vou baixar a dar un bico, a dar unha aperta. Agradecida y emocionada, solamente puedo decir gracias por... Darío, aquí, hasta... Ay, gracias. Cariño. Agora vou para ali, que vou... Ai, que triste, máis grave, que murió el amigo de la... En total. A ver, vou por aquí, a dar unha aperta aquí a Almudena. A filla de Pedro, Almudena. Ven pa aquí, cariño. Gustouche? Gracias. Emocioneime un pouco, non? Pero bueno. Hilda, a muller de Pedro. Jacobo, dame un bico. Que é clavado a él, Cando mirei, cuidado, Nada, a vos por vir. Moitísimas grazas. Tamén a Merchi, a súa irmá, que seguro que nos está mirando por streaming. Sí? Así que un aplauso tamén. Iván, que guapo ven hoxe, A que sí? Teño que facer tempo, porque... Entón, a ver, como... Teño que facer un tempo de... Bea, me das unha aperta a ti tamén? Que riquiña, vea.
Gracias. Bueno, voy a ir para... Demetrio, estás outra vez con ela? Sí. Oh, Escaqui, saímos no diario de Pontevedra. Non, grazas a mí, non, grazas a ti. Por ser tamén outro entroideiro como Pedro Vila. Porque Pedro, ti eres igual. Bueno, levas incluso máis anos que levaba él, non? Non sei, eu teño 90. Bueno, si entón levas máis anos, non. Ai, están aquí os meus... Ah, o meu marido! Rafa! Dame un bico, epa! María Carrera. Entón, como teño que facer... Xa, vou facer todo de seguido. Porque teño que mandar moitos saúdos hoxe. Todo de seguido. A ver, onde está Charo? A boa de Nico e de Noa. E a sogra de Raquel. Onde está Charo? Marchou. Non, dixeronme que está. Charo, non te escondas, cobarde. Como non toque? Cobarde! Que? Charo, non está. Que capulla. Da igual. Entón, ai, Manu. Que corpazo ten. Almudena! Almudena! Está ben. Mira, mira. Mira que cachas. Bueno, ti estás casada, ti nada. Juan, ai, Almudena, teño que mandarlle un bico ao teu fillo, Juan. Juanito, bueno, Juanito que xa Juan, non? Cuidado, claro, xa ten 18, 19. Tamén quero mandarlle un bico a Rosa e a Víctor que me están mirando. A Charo, que é unha cobarde, porque sei que está aquí, pero non, o sea, nada. Onde está? Está aí? Onde? É esa dai? Que? Teño un culo postizo, sí. Sí, en serio, en Xen. 5 euros. E dixen, me dixen, é que se Pedro está aquí fliparía, sí ou non? Porque sempre dicen, María, tes que... Sí, e digo, no seu honor compro un Xen. Un cu postizo, sí, toca, Cervi, podes tocar, que lo lindo. Cervi non, vos agurco. Toca, en serio, Pilar, ti estás flipando. Vea, mira, un colo postizo. Levei no outro día... Ai, Demetrio. Ti non te fixaches, pero levei no outro día. E claro, subían así, mira, subía así as escaleiras. E Lores... Non sei, pero... Eu pasei de... Porque como eu agora saio en series de televisión, pasei como diciendo, Lores xa non é pa nada, non é pa min. Non subía, pero que riquiño, Demo un aperte, me di, María, onde vas? Que non me diches un bico. Temos unhas fotazas. Sí, porque eu a ti xa non che quero, Demetrio, non bailaches comigo J-Lo, como a J-Lo e Dolérez. Entón paso, paso de ti, paso del, xa. A que si, vea, paso. Osvaldo, que ben ves disfrazado, xe de que ves? Logo cho digo. Vale. Bueno, eu sigo, porque... A ver, Charo, onde estás? Está mirando o fillo tamén, Tino. Charo! Eres ti, non? Pero ti tes netos, Charo, a ver, di unhas palabras a Nico e a... Nico, Noé, aquí está. Tino, Raquel, está aquí. Veña, Charo, dime algo. Era verdad? Hola, Nico. Noé, un beso. Están aí. Están. Ai, que mona. Non están aí, están mirándote. Está mirando, que hai 10 minutos, cando me estaba falando de Rafaela, díxeme Raquel, sí que está, que non se esconda como unha cobarde. Raquel, están Raquel, Bea, Mai, Marta, Marta, por suposto, a lenda do deporte pontevedrés, Fernando Gago. Así que un bico para todos. Pero te están mirando, Así que levántate, Charo, muller, pa que che mira... Raquel, aquí está, Tino. Nico, Noé. Ai, que mona, Charo. Nada, gracias a ti. Gracias, María. Ai, que mona. É má riquiña. Bicazo. Bueno, debesme unha 1900... Falando de 1906. No catering, cuidado. Vou vos contar. Bueno, despois saludo aquí a xente que hai por aquí. Resulta que hoxe chego ao camerín e nada, a mesa vacía. E vai me di, non, é que tes que compartir... Ai, mano. Tes que compartir o catering co xurado.
nin viño para miña nai, verdad, mamá? Nada. Ni 1906. Heineken 00. Que xa é asquerosa Heineken de por sí. Imaginadevos Heineken 00. Cuidadiño, si ou non? Bueno, o que ia? De que estaba falando, Manu? Ah, do catering. Eso, compartido co xurado. Josiño. Josiño, teño unha pa ti. Ainhoa! Que teño que facer? Porque estes viñeron tarde e non fixeron a proba do sonido, e agora teño. Ainhoa, agora vou dedicar unha canción. Primeiro saudar a Marisa e Manolo, que me están mirando, que son os pais da miña amiga María Campos. E despois, dedicado a Josiño, a Pacheco, a Ainhoa, a Pablo e as microfonífonas, faz comillán, de martes e 13, os microfonífonas, que son, como se chamaba? Mauro, Eladio e Andrés. Aí vou, Ainhoa, non te poñas, subo para aí ou a canto dende aquí? Mellor subo. Pero vou subila. Oi, estos tamén están cachas, os de la vida. Pa tipos como tú. Este é un yogurín. Podía ser o meu fillo. Como te chamas ti? Están falando. Hai un asesinato en la 404. Esquina con la calle Oliva. Na peregrina Praza da Ferra. Ti eres xa da miña idade, non? Bueno, eu son máis xoven. Porque ti cantos anos eres monísimo, ti eres de Pontevedra, nunca che mirei por aquí. De onde eres? De aquí. Ai, que guapo, como te chamas? Está vermello, así, pobriño. Ramón, non me coñece. Ah! O meu segundo fotógrafo favorito! Ah, Javier! Non, eres Javier, non? Entón tes que cantar unha canción comigo. Ainhoa, despois sigo, Ti non te preocupes que tes canción. Javier, cada día estáis máis guapo e que moreno, E cachas tamén. Rafa, vou te poñer os cornos por unha vez, non te importa, non? Abel! Despois, ai, perdón, que grito, é que penso que non levo micro. Javier, mira, vamos facer unhas fotos, ven. Como que non? Non, ti máis eu non, para mañá saío no periódico, ti nada, que ti non eres famoso como eu. Eu son a reiña do carnaval, xa o dixo Clara Aldán, hoxe. Mira, Rafa, a ver, ai, Rafa, perdón. Eres guapo, Ti estás casado? No. Pilar non está, é poliamoroso tamén, pero eres poliamoroso como Pilar, vea, ti eres poliamorosa. Lino, ti sí. A ver, pero espera. Non, pero este de quen é? Ah, vale. Non, pero aquí non sae, non te preocupes. A ver, espera, como a esa pataki, para que se me vea o culo postizo. A barriga para dentro, ven. Pero estás sacando fotos ao xurado, non a min. Agora con Demetrio, que Demetrio non sei no periódico, así. Despois haré así. Así. Pero a ver, levántate. Sí, sí, levanta, claro. Ah, bueno, sí. A ver. Sexy, sexy. Pero sí que tienes o concello máis sexy do... Espera, Javier, así non que teño micro na boca. Bueno, perdón. Gracias, Javier, sonou fatal, pero... agora con todo xurado. Javier! Claro, si non se me celan. A ver, vengo aquí. E como me poño así para que se... Así, como se estivera na praia. Sí, así. Eu estou perdida, cuidado. A ver. Así. Como Rafaela. Vale. Entón, a ver, o que íamos? É acojonante, Levo 15 minutos xa facendo tempo. Gracias. Ai, Abel, agora sí que che vou dar un bico. Primeiro a Rafa, que é o meu marido. Rafa? Non está Fátima hoxe, non viu. Ah, agora Fátima. José, Abel. Ai, Abel. Por favor. Que riquiña, que un amor.
A ver, ti te acordas de cando fixeches de Lobo Feroz? Unha vez, te acordas que ben o fixeras? Eras feroz! Ainda que non nos invitaron o feroz, a ti tampouco, non? María, pero ya tengo 42 años. Bueno, 20... Sí, pero ti di 31 años, así non se enteran. Que te quiero mucho y estás guapísima, María Carrera. E yo ti. Foi o meu alumno, a ver, agora vou para lá, Fátima, espera. Non veo a miña Marisol, pero da igual, porque vou... Fátima, espera, primeiro a Darío. Ai, cariño, agora ti. Darío está picado, está como Demetrio con Iván, porque fago lle máis caso a Rafa que a Demetrio. Ti tamén estás celoso de Iván, ou non? Xa non, porque eu así fixenlle caso. Cariño, es que... Ana, eso. Bueno, espera, Pacheco, que agora estou saudando, además teño... Bueno, a seguinte canto, che, Ainhoa. Fátima, cariño, quero... Xa sabes. Maravilloso. Gracias, bonita. Bueno, pues nada, subo. Subo porque teño que presentar xa ao seguinte. Ademais, subo porque xa se están acabando as 1906 do equipo de sonido. Aí non, vaste quedar sin ninguna. Veña, agora vou presentar os grandes. Ao principio sempre decía fatal, pero agora xa aprendín. Así que con todos vos, Jana de Leria, fortes aplausos. Que vale ese armamento que solo sirve para causar sufrimiento. Oh, si os casaran otra clase de instrumentos que matan de felicidad, ni llora así. A ver quién di que una metralleta, a una persona, igual que tanto sonan trompetas e violín. Que quita ese casco xa, que roupa tan fea, que xa me entrou a mi Jana de Leria. Vamos a armar un ejército musical e cantar para entenderlo. Cualquier guerra sempre acaba mal. En pleno julio levantóse temporal. Os do Grove armamos comparsas, arman murgas os da capital. Dous ejércitos o mismo objetivo, que en febrero te fajamos disfrutar. Vaya gracias a eses guerrilleros que teñen munición musical, sempre alerta para alejar Pontevedra. Moi boas noites, Pontevedra. Somos a Murga, comparsa do Grove Jana de Leria. Para nós é un placer estar aquí un ano máis. Moitas gracias por acollernos neste certamen voso. E, bueno, vimos este ano un pouquiño disfrazados de reivindicando un pouquiño que
que tanta guerra que hai no mundo é unha gran, perdóname a palabra, unha gran putada, e ojalá convertiran as guerras, de verdad, en guerras musicales. Esperemos que vos guste. Moitas gracias. Nada, a próxima canción, vamos a falar un pouquiño do Grove, vamos a falar de que o alcalde ten unha guerra aí cos barrendeiros, cos albañiles, con toda esa xente que el di que non fai nada a eles din que non fai nada a el, que non cobran, que descobran. Despois temos unha concejala que lle chama Margaret Thatcher. Bueno, tiñamos 11 concejales e agora quedan 7. Dentro un pouquiño vamos ter que ir ao INEM a buscar, porque se hai algún de Pontevedra que lle apetezca, ali somos unha ONG, collemos concejales, non hai fallo. Así que, vido Grove, que ali collen vos fijo. Vamos a ello. Baldosa en San Senxo da igual, poñen toda a calle no bar, pon sin tapa e na jura. Cando rompe unha baldosa aquí no Grove, que se joda, temo aquí con seba e cinta. Nos somos especialistas, veña cono, se bañiña, se jode un rollo inteiro redor. Obreros protestan este alcalde que cruz coto de los contes, capone de máis o cun, que hai algún que traballa, que actitud menos que un urinario, les ayudas máis plus. Concejala teniente, poderosa, van dimitindo todos porque no la soportan, si siguen marchando, que no sé qué vamos a hacer, habrá que pedir concejales hoy. Moitísimas gracias, Pontevedra. Vamos a seguir un pouquiño, vamos a empezar xa a falar un pouquiño de aquí, da vosa vila, de que, bueno, antes había un marchonazo como o mundo e agora a marcha única que hai é cando hai o triatlón, que van facendo marcha os atletas. Nada, dese famoso concierto de Jennifer López, que se alojou ali na Toxa. Mira que había Harry Potter no techo daquele hotel, todos miraban como locas, salían os ollos para fora. Foi unha locura, unha locura. Nunca tanta xente se veu pola Toxa que cando esa muller estaba tomando sol ali na piscina. Bueno, vamos a ello. Espero que os guste. Viñamos pa Carabas en
Moitísimas gracias. Vamos a seguir cun tema xa un poquinho máis nacional. Vamos a falar, bueno, do famoso caso de Coldo, de Cerdán, das lechugas, das chistorras, de todas esas cousas que non nos gusta a nadie. E, bueno, tamén que despois o señorito González, pois, ahora mismo Felipito, chamoulle así, está facendo uns comentarios un poquinho fora de tono, fora de nivel. Entonces, pois, empezase nos a aparecer a outra persona do bando contrario. Entonces, vámonos contar así, vale? Hola, Labro Cerdán, con Ábalos e Coldo tiña unha sociedade. Pois son os do peor, eles gastaban e pagábamos nós. Cando viñan de putas sin a boca ese sabor perdura, porque os que pedían despachos, torras e lechugas, por Dios. O bacalao vai millor con coliflor, pero a xusticia non é para todos a misma. Nadie vai a tocarlle o artista das mascarillas, fixo chanchullos e libras seguro, porque as mordidas del son entre as pernas de Ayuso. Bueno, claro, no PSOE queren votar. Referirse a Felipe como icono sería por socialistas de ahora unha narrativa reduccionista, entendes? Eles chaman mellor o icono que o votou. Non para de rajar, aquí todo vai mal. Está máis follonero que o pai de la miña mal. Sempre está a criticar por pactar cos catalás, que os que están farda. Si, como yo xa fixo igual, solta unhas perlas, que hoxe en día solta unhas perlas, este peor que Abascal. Estamos máis secos que arena do desierto, fai un calor aquí increíble. Vamos a pasar a falar un poquinho de aquí, de Pontevedra, outra vez, de que o señor Rueda... As cousas que trae pa aquí, pa Pontevedra, sempre veñen un pouquiño tarde, ou con retraso, ou como queramos chamar. Pa todo, menos pa cando ten que vir de viños. A Cuchipandas é o primeiro en estar. Ainda non chegou o primeiro e xa está el. No viño, tal cual. Cando hai que facer cousas, hai que invertir en Pontevedra, para eso sempre, bueno, xa lles tocará. Primeiro Viejo, despois Pontevedra, cousas desas. Vamos a ello. Cada instrumento entra no seu tempo, non se pode retrasar. Ahora xa comprendo porque o señor Rueda nunca sirveu para tocar. Todo que proyecta para Pontevedra, si de músico é igual. Acaba o concerto todo recollendo el indantes a afinar. Con retraso, Olleres vai no dragar con retraso, en Montecelo ese hospital con retraso, no parque interritual con retraso, inda por riba hai que pagar con retraso, no tendré vivienda social con retraso, que Santa Clara iba a arreglar con retraso, Rueda sempre chega igual con retraso. Perdonade, quizás nos engañamos, porque temos un caso do cual nos olvidamos, porque Rueda nunca veu con retraso os viños no cañón de paz. Pa eso sempre chega como un clavo. Bueno, nós como vimos da guerra, e xa sabedes o refrán que di a guerra, non? Que en tempo de guerra todo buraco e trinchera. Pois van falar un poquinho desa xente que
40, 50 anos que ahora a moda é anotarse ao gimnasio e non para facer deporte, exactamente. É como a Fear Days. Antes temos ali uns gimnasios que hai xente que non tocou unha elíptica nin unha bicicleta en su vida. Pero ahora sí. Despois do gimnasio, sudan que ni Dios. Vamos a contarvos isto un poquinho. Bueno, tamén falaremos un poquinho de Pontevedra, así, desta gala feroz, destas cousiñas, que os looks eran maravillosos. Había cada un que parecía... Vamos allá. Si te quieres divertir, que nadie se arrima a ti. A Fear Day non vai así. Ahora elíjase no gym. Si no gym non che vai ben, quédache unha solución. Os feos ligan tamén na luna de Cerponzón. Feos a barrer dos premios feros, mira vai a pintar sofarrulo vai millón. Que si ves algún ir a aparcar, este un gorrilla toma un metro capitán. Despois dos premios lores quedou soliño, porque de festa lajáronse pa Vigo. Menuda llada lle mete un caballero, que acabaron todos como sireno. Saleu esa lei da obedece, pa que a policía te atope ben. No globeo revés deben a poner os polis locales, que si os buscas nunca os ves. La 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 la. Vamos a seguir cun tema. Ahora no Grove creémonos, a ciudad máis grande de Galicia. Entonces ahora queremos poñer unha tasa turística para que o que veña cargue a xarda. Cacabelos veo a falar aquí e dixeronlle, nós en Pontevedra nada, aquí todo polo legal, aquí non vamos a timar a nadie. Pero, xa que o vosso alcalde non quere poñer unha tasa turística, habrá que facerlle unha mellora para os peregrinos, non? Que os pobres vas no coche por aí, por onde pasa o camiño, ves unha cuneta cun apretón como o mundo, porque non hai un baño público. No Grove temos 14, aquí non hai un baño público. Entonces, pois, a ver se lle podemos facer un favor a esa xentiña que ven de andar 400 kilómetros e non ten onde facer as necesidades. Vamos aí. Os turistas unha tasa, non a quere o vosso alcalde. Non a quere o vosso alcalde, pos turistas unha tasa, mira que hubo debate. Pero Lores polo menos poñe unha tasa a debate. Pontevedra é boa vila para todos peregrinos. Para todos peregrinos, Pontevedra é boa vila, e se aquí non se libera, despois están as cunetas cheias de compostelas. Porque si, cando pasan por aquí, buscan evacuar tranquilos. Si non van a ser popó e máis pipí a la sombra de los pinos. Moitísimas gracias, Pontevedra. Nós, como bons músicos de guerra que somos, estamos entrenados para arreglar todo tipo de problemas.
Entonces sabemos que antes os cantantes falaban nas cancións da súa vida íntima, das súas vivencias, pero eso quedou anticuado. Entón, con as cousillas que están pasando este ano, creo que lles podemos axudar a mellorar a letra das súas cancións. Calquera músico ou cantante sempre dedica as súas cancións, falando as cousas da súa vida, falando as súas emocións. Pero co tempo todo cambia e xa non sirve esa canción. Entonces hai que actualizala, hai que facer outra versión, pa eso estamos nós. A laiva blanca pola nariz, mira que metí perica. Ojalá que llueva, que así non canto, porque o cheo de agua non estou ben. Era todo mentira cando cantaba, quisiera ser pez. Por eso esperaba e fun facéndolle a cama, esa que antes cantaba e o dedo quedou pa mí. Da cirugía o nariz fechou, as miñas cacoliñas tamén están en prisión. Sempre hai para clavar as de limpar. De verdad, con máis de 80 non son un rapaz, xa teño achaques pero ao final a picha sigue igual. Bueno, Pontevedra, se chegamos ao final da nosa actuación. Moitísimas gracias, de verdade. Moitísimas gracias, doutor Ano máis, por acollernos aquí. Moitísimas gracias a Hamburguer de Pontevedra e, sobre todo, as comparsas do Grove tamén, que fan posible que isto se repita ano tras ano. Moi agradecidos coas palabras que nos dedican todos os anos Valdolérez, Equipo J, Murga do Naveiro. Sempre din que gracias a nós hai Festival de Murgas, pero se non estuveran eles, isto non existiría. Así que, moitísimas gracias. Con isto rematamos. Gracias, Pontevedra. Ata sempre. Cuidado, como está Donald Trump, rascado, solo sabe arrasar. Si hielo, os cubatas non ten, pois quereo, Groenlandia para esa couno, da cama Nicolás levouno, que ben o foi jardar. Ai, Donald, pero Maduro aí, pois comeo, que se che vai pudrir, xa ves, cos largos o que fai, xa temos aquí a temblar. Feijóo, non sei si se fará, se o ven a lancha de Marcial, peor ainda foi o apagón, que horror, un día sin rincón, fallou o que nunca fallou, parou incluso aquí ascensor, pero nunha guerra non sei, dime quen hostio pasa a ver. Creo que os que van disparar flipan si están aquí a cantar. Hanna Valeria xa está lista para destina, marchar pero de mar en mar, que si volven a ordenar, armar, rompan filas, outra por carnaval. Muchísimas gracias.
Janas de Leria. Estaba no backstage robándolle unha 1906 a organización. Dime, Iván, olvidousete nomear a un cámara do canal Rías Baixas. Así que fortes aplausos para Nacho. Nacho! Perdona. Falando de cámaras. Vos id a mexar, sí, cando eu canto id a mexar todos. Sí, a fumar e todo. Sí, ide, sí. E tamén, onte, non sei que carallo pasou, verdad, José? Ah, é verdad que Raquel díxome, mira, María, hai unhas persoas aí no Pazo da Cultura, dúas rapazas que son magníficas, que non as nomeaches tampouco antes na primeira saída. Así que un forte aplauso para as chicas da limpeza que son Merchi, e María. Fortes aplausos para elas tamén. Manu, ti pensabas, o ano pasado dediquei unha canción aos fotógrafos, non, hai 2 anos. Sempre dedicolle aos políticos, ás políticas, aos meus queridos rexidores Pacheco e Josiño, pero, Manu, agora vou dedicarche unha canción. Espera, teño que sair por aí porque, Pacheco, vou por aí, que vou cantar primeiro a introdución. Pablo, acórdate daquelo que falamos. Un forte aplauso para o técnico de Son Pablo. Vou ir por aí, Manu, vou por ti. Hoy voy a salir a por ti. Non é esta, Porque a Tamara invitache aos premios Feroz, Demetrio, pero a mí nada. Mírame que ben canto. No cambie, no cambie, no cambie. No cambie, no cambie, no cambie. Sigo siendo la misma, pero ya no sufro por tu querer. Manu, vou por aí. Vou ir cantando ata que chegue a ti. Pacheco. Eche un andar, miudiño, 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 oh, que eu traio. Eche un andar, miudiño, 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 oh, que eu traio. Eu traio unha borracheira de viño que auga non bebo, mira, mira Manueliño, mira, mira como veño. Eu traio unha borracheira de viño que auga non bebo, mira, mira Manueliño, mira, mira como veño. Estoy cansada de esperarte con el corazón roto. Hay sol pero hace frío desde que no estás. Me paso las horas mirando tus fotos, queriendo olvidarte pero no me da. Hubiera dicho lo que siento para no dejar nada guardado. Los besos que no te di te los hubiera robado. Borracha me tienes con los ojos colorados. No es lo mismo estar sola que estar sola enamorada. Dije que te olvidé, todos, pero no te había olvidado. Manu, también dije que te superé y no te había superado. Borracha dije que ya te olvidé, pero no te había olvidado.
estaba bailando solo, bailando solo. Me pegué, y así se fueron las horas, un par de horas. Dime, pídeme lo que quieres, menos que yo te olvide. Sin pena solo dime, cuando una está tomada, las palabras no miden. Hoy te pido perdón si algún día borracha dije que te olvidé. Arriba, pero no te había olvidado. Ay, ay, ay. También dije que te superé y no te había superado. Borracha dije que ya te olvidé, pero no te había olvidado. Ay, ay, ay. También dije que te superé y no te había superado. Joaquín, ahí voy. Lo miré y estaba bailando solo, bailando solo. Me pegué y así se fueron las horas, un par de horas. Manu, dime, pídeme lo que quieres, sin pena solo dime, menos que yo te olvide. Cuando una está tomada, las palabras no miden. Hoy te pido perdón si algún día borracha dije que te olvidé todos, pero no te había olvidado. Ay, ay, ay. También dije que te superé y no te había superado, Manu. Joaquín, a ti tampoco. Borracha, dije que te olvidé y no te había olvidado. Sí, señoras, pasen, veñen de mexar. Pasen. Pues, cuidadito, que ya canté aquí. A ver, porque estas... ¿Cómo te llamas ti? Carmen, ¿y ti? Sí, Lina, sí. Lina, bueno, Lina Morgan só hubo unha. Lina, ai, que bonita, gracias. Manu, espera. Lina, Carmen, mira, cantelle o cachas. Manu, gustouche a canción? Sí. E cal foi a primeira? Ah, siga de miudiño. Teño outra pa ti, de Sabina, que retirouse este ano. E di así: la canción de las buenas borrachas que de madrugada vuelven al hogar. La canción que cantamos las mujeres cuando en el olvido pensamos en ti. Manu, I love you, quero che. Te estimo, maites aitutes que son políglota. Políglota, ti estás flipando, non, chico? Ti de onde eres? Está vacía, Josiño, está vacía. Pero non ten nada. Porque, a ver, resulta, non sei se o dixen xa, resulta que onte algunhas personas, que o mellor non sodes vos, resulta que se puxeron, bueno, me xarto sempre, cando eu estou cantando a garota de Ipanema, toda concentrada, van mexar. Joaquín, que faz aí sentado? Te estás perdendo. Non te olvidé, non te había olvidado. Bueno, o que íamos. Que díxome o meu querido Josiño Pacheco, toma, que onte algunhas persoas estaban comendo pipas e patatillas. Patatillas, non se leva xa, pero que antiguas. E que máis espera o Josiño, dime. Aí vou. Dime. E pistachos, que ten collóns, pistachos. Como alguén... Josiño, cólleme isto para despois. Como pode alguén comer pistachos no concurso de Murgas 2026? Ti dime, Iván. Pero, é verdade, a culpa de Pedro. É verdade, a culpa é de Pedro Sánchez. Quen vai comer pistachos nun concurso de Murgas 2026? Vea, si ou non, ti estás flipando. Sí. Que? Si, pois é de verdade, é que si, Josiño, saudei a Merche. É Merche ou Merche? Merche María, sí, me recordou Raquel agora, un gasá, Charo. Fliparon, Nico e Noa, despois contoche, ao final. Bueno, a que íamos? Ah, sí. Manu. Flipaches.
Non te esperabas isto. Joaquín o xa sabía algo. Joaquín, pero... Ai, que guapos estades. Esperade, antes de Rosa, que está buscando? Laura! Vos está... Onde está Laura? Ostra, é que non vexo un carallo, porque eu son chosca, perdida, Laura, agora vou por ti. Vou agora. Rosa, grazas por vir. Buen corazón. Laura, vou agora, porque agora, como quedei de cantar unha canción, a ver se me acordo de todos os nombres. Bueno, aí non así, fijo. A Pablo, pero vou subindo. A Pablo, os micro... A Carlos, que este ano non pudo vir. A Carlos, o microfonista. Un aplauso para Carlos, pero está aí mirándonos. A Andrés, a Eladio, a Mauro. A Manu. Que Manu, que está... A mí, Manu, póñenme tanto como os lendacaris vascos. Te lo juro. Cando falan así os lendacaris. Os lendacaris, Manu. Demetrios, sí, póñeme os lendacaris, de verdad. Aquí estou. Entón, agora, para Manu, a ver se me acorda, Nacho, David, Joaquín, Paco, María, olvidóseme algo. E, bueno, e José tamén, que está aquí. Esta canción con todo o meu cariño, a ver se me sae ben. Me lo dijeron 1000 veces, mas yo nunca quise poner atención. Cuando llegaron los llantos, ya estaba muy dentro de mi corazón. Te esperaba hasta muy tarde, ningún reproche te hacía. Lo más que te preguntaba, Pablo, era que si me quería. Y bajo tu beso, Ainhoa, por la madrugada, sin que tú notaras la cruz de mi angustia, solía cantar. Josiño, te quiero más que a mis ojos. Pacheco, te quiero más que a mi vida, más que al aire que respiro y más que a la madre mía. Que se me paren los pulsos si te dejo de querer, que las campanas me doblen si te falto alguna vez. Eres mi vida, Pacheco, y mi muerte. Te lo juro, compañero Josiño, no debía de quererte, no debía de quererte. Y sin embargo, os quiero. Guapos, guapas! Mira, Pablo, agora vou baixar. Acordaste que teño unha canción agora dedicada a unha amiga. Pero espera, cando suba a escenario, porque vou baixando. Así, mentras saúdo a miña amiga Laura, que fan da Pirata Lola. Laura, vou baixar. Non sei que tempo teño para cantar esta canción para a miña amiga Lolu, que é a miña amiga de Campelo, a irmán do meu querido cuñado Adrián. É cortiña, se me equivoco, pois pido perdón. Pero vou non facer con todo o meu cariño, así o que o meu cariño do mundo, que aquí vou subir. Esperade que non levo culo postizo e méteseme así por aquí todo. Cuidado. Pablo, cando chegue arriba, porque estes tipos, cuidado, es que estos flecos de Shane. Primeiro vou presentar, aquela que che dixen eu. Así que con todo o meu cariño para a miña amiga Lolu, que sei que o ano que ven vai a estar en primeira fila aquí, véndome cando queiras, Pablo. Podedes dar palmas,
Na canción. Pablo, a controlas, verdade? Dalle calla porque como están probando aí atrás non escoito. Non escoito nada. Ese non é Pablo, esa de Pedro Ruiz. É que... Ahí está. Somos la noche y el día, tú y yo vamos juntos desde que nos vimos. Subimos, bajamos, lloramos, reímos. Es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Somos una fogata, quemamos la noche bailando bachata. La gente me dice qué rayos me pasa. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Somos la copa y el vino, tú y yo vamos juntos desde que nos vimos. Subimos, bajamos, lloramos, reímos. Es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Para ti, Lolu, quérote un mundo. Grazas. E como ainda están probando por aquí os seguintes, que a ver se me acorda. Entón, vou falar co xurado e cos políticos. Xa sabedes todos que mañá Lores... Iepa! Darío, xa sei que non me queres, pero a mí da igual. Como di Calamaro, te quiero igual. Sí, pero xa non me axudas. Bueno, entón, resulta que eu... Rafa, I love you. I wanna be loved by you, yes you. Bueno, carallo, ahora que iba a cantar outra. I want else but you. Rafa, I wanna be loved by you. Hello, pitu, quérote. Bueno, parece que xa está. Ahora subo, Demetrio. Ah, que sí? Sempre subo despois dime. Demetrio, estás celoso? Sí, un pouco sí. Que? Que te estou celoso. Está celoso, Iván. De ti. E do rei Urco. Pilar, teño que subir, se non xa sabes. Ti flipas co cámara con Manu. Que canción cantelle, Pero están ou non? Porque ainda están... Despois subo, a que si vea, e despois vou baixar, a que si Lina. Osvaldo, que guapo ves, disfrazado de quen ves? Vale, que? Sí, é o meu querido Josiño Pacheco. Pacheco, flipaches coa canción... Epa, cuidado. Facía o gran chiquito. Tienen 2 viajes. Sí, pero están probando. Agora que me digan que non. Mato, sí. Saco a pistola. Onde están os policías? Asesinato en la 404. Epa. É que non quero que se me vea moito cu, o normal cu, porque teño un culo postizo. Pero, pues... Estades xa! Non me acordo nin como se chama, así arrombadas. Vale. Con todos vos, arrombados. Volvos. Somos unos cracks. Dispárale, dispárale. Después el leño. ¡Hostias! Espera, que tengo que... Sí. Igual que no lejano oeste de aquelas pelis de John Wayne, un pueblo salvaje, o Grove un pueblo sin ley, todo sucio abandonado. Por eso Xericoto velo yo, a xente para vacilalo,
fresquillo velo entrarnos a lo Atención, señores y señores, ha llegado el chatarrero Lores. Recogemos todo clase de chatarra, lavadora, secadora, microondas. Si pensabas que os vaqueros son de Texas e cabalgan na llanura do Gran Cañón, eso é unha mentira, o vaquero de verdad e de arrea vai montado no tractor. Neste pueblo do oeste donde nada é normal, no cartel de se busca no hai ningún criminal. A quen se busca a policía local, que ese sí que son moi jodidos de encontrar. Aquí todo é moi raro, los atracos non informa o xerif, quen informa un cabalo, e a cabalo hai que ir sempre, en coche non hai donde aparcar. Das pistolas que usamos estos forajidos non sale ni unha bala o apretar o gatillo, porque son críticas o que vamos a disparar, que pa' eso está o carnaval. Boas noites, Pontevedra. Aquí estamos arrombados. Os máis forajidos de todos. Hai forajidos. Hai de todo. Hai a Jun de Podemos tamén. Sí, hai a Jun de Vos, cada vez hai máis tamén. Hai 3 ou 4. De Ciudadanos xa non hai que durar un, xa marcharon. Viñamos en cabalo desde o Grove. Non vos podedes imaginar a molledura que jodemos. Oi, non quitamos a molledura do lombo. Eu collín a reume esta semana. Pero sí, seguro. Vamos a botar unhas peciñas, seguimos con unha cumbia e a ver se isto é capaz de arreglalo Arbeloa. Vaya susto non foron a dar cando dixeron que sin pulpo íbamos quedar, que lle deran unha axuda, eso é do máis normal. Desde sempre si non hai polvo acabas botando unha man. Outro puesto que ao final fallou tamén, a este alcalde non lle dixo que lle caia ben. Puso un mundo show de magia, vos da xiva con Fideus, algo de tinta abracadabra, a xiva desapareceu. A cafetería cando a tiña Cucho, el amor flotaba en el aire. Ahora que a teñen uns tipos da niña, no aire o que flotan son as sillas. ¡Viva la revolución, carajo! Nos facía a caballería cando nos veñen a atracar, pero non son indios, que somos puros
esa xente que deixa a caravana donde quere, non nos vira a tocar a punta do muelle. Como non van vir máis turistas cada ano, si de aquí poden levar un borrejal. Deixan o coche no lavadero pa aparcar, suba a marea, levan un híbrido a estrenar. Outros de foro coche dis que yo roubar, que leiva que un lince resolveu o caso. Se echa ollos e o coche do sitio non se moveu, eso está claro, foi cotovelo que non jodeu. Jennifer López tamén veu de turismo Gran Hotel, o director con medo temblaba, porque con esa copa que ten, como lle deu un apretón, fainos no baño unha rana. Casi 20 anos desde que, con ese look de Richard Gere, conquistounos pa votar por él. Pero ahora, José, tes que aceptar que esta relación vai mal, e o noso amor chega ao seu final. Solo che quedan como falsa Polario, Casapo e nada máis. Xa sabes que Freddy vai volver, Aldalle, Juan Cosoe, bloqueo PP, o que quere enamorarnos. Por eso anda sin camiseta metendo a Marija en Instagram. Con ese par de tetas tira máis que se encarretan sin sudar. E mentras ti sigues igual, arreglando todo tarde mal, e arresto. Son todos de toda vida, son sitios estreitos e de salida, pero o alcalde acabecho meteu yo bus enteiro, sin vaselina, nos paseos que hai nas praias, no hai enteira ni unha tabla. A solución de Cotovelo foi poñer en un letreiro: non pisar fuerte, non pisar fuerte. Non rompan máis os dentes cos tablóns, a técnica explicamos xa non. Como non se ve se a tabla vai romper, antes de pisar hai que facer con cuidado pa dereita, el ojo para esquerda, como Richard Camarade no botón. O importante é co carcañal darlle ben, como si pisaras un pastel. Dá unha media volta, no apartes a mirada, e fai como a chiquito da calzada. Ao final que irás ou non vas de fusiños aos tablóns, como foi o picoleto na estación. E que cuidadito, temos o Groviño que dá asco velo, dá escrúpulo. De feito, cando vengo ao chatarrero teño que facer varios viaxes, bastantes. Alguna vez hasta leva un concejal. Últimamente temos unha che de baixa de concejales. Non sei que está pasando, pero, bueno, isto non pasa no Tinder. Cambio de tema. No Tinder está ahora moi de moda un gimnasio del amor. Ali no polígono de Nantes. A xente vai a facer ejercicio e a reforzar os ligamientos. Hai moito spinning,
mucha cosa loca. Sudan máis no aparcamento que... Hai que máis movimiento aí que na rotonda, bueno, en fin. Rídeles vos, bandoleros. Ao mellor vos non sabedes nada, non? A mí dixemos meu primo, Seguimos tamén con un duelo. Hai un duelo aí que quedou bastante pavero, que o que comentábamos antes dos concejales. Están caíndo como moscas. Non sei que teñen. Deben xuntar po paro, de camiño, arrancan. Así que vamos a sacar unha canción, esperamos que vos guste, e aí seguimos. Desde a vara do fragata, ali no monte da vida, se lleve o pelo, eso ahora non lle pasa. Amato peluquero, que envidia de Perrera, na de Cambados vai tanto cá. Tiña máis entradas ca un cine, e ahora temo un matorral. No turco calibrado do 14, hubo quen foi a preguntar se ali facían esos injertos, e dixeron de aquí que iba. Ahora nadie usa Tinder, todo o mundo vai a antes. No grounding os entrenamientos xa non son como os de antes. Primeiro antes de nada, para non quedar sin ligamientos, hai que ir a clase de spinning, pa un bo calentamiento. Despois directamente vai o ejercicio principal, unha man a cada lado, cadera de diante pa atrás. Ten cuidado con ese gimnasio, porque hai algo que non é normal. Súdase máis no aparcamiento que dentro a entrenar. De que vendes viña, esa mascarilla quedou jaravilla. Dinos Volcom Fuchili pa que son tras quitar o pelo, pa hidratar el mejillón. Tamén protege a cuca da gripe aviar. Hai moito pajarito nas cenas de Navidad. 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 Secuaces do mundo crece, os putos jefes non hai amigos nin enemigos. Os yanquis solo teñen intereses. A Maduro levou no arresto, dis que foi pa axudar o pueblo. Si Venezuela mellora algo, é porque vai tomar café a xente don Alaico. Nos concerdan e Ábalos o frente, parece esto unha peli de Torrente. A vida hai que tomala como a Pedro Sánchez, faite de covas e dalle pa diante. España inventou un pau varias cousas como chupa chups ou a frejona. A baliza tamén teno incluído, levas o pau pero no bolsillo.
interior do ayuntamiento vai haber un duelo. A pistolera máis mortal do territorio polo nombre parece caída do cielo, pero en demonio ela unha muller letal, hasta o xerife acojonado. Si lle rechista un concejal, colle e fai con el como tiro pato, apunta e dispara, pim pom, alaba ese acto de Rons, pim pam pim, Carfosa Noemí, bye bye, mirando quen lle queda, bye bye bye, tamén jodeu Outeda, si fora tan rápida pas obras como disparando, a subida a Meloxo xa o tiña arreglado. Non acerta, pim pam, mierda, confundeuse coa gemela, vai vai, a pilima se pilla, vai vai, vai que esa reparte zapatilla. Responsable do que está pasando aquí, A ver, non nos vamos a engañar, non se fai responsable un político, non vou facer eu desto. A ver. Non sei se sabedes que estuvo fai unha temporadiña Jesús Calleja no Grove. Como sona? Jesús Calleja no Grove. Fixo obra tan rápido que colle máis agua aí a casa dos vellos que isto é criminal. Duchan os domingos no baile. Sí, non se ríe, señora, que isto é verdade, isto é verídico. Non tiño caga de chiste. Fixo majas. O que é facer un traballo así, daquela maneira, non é un traballo coidado como este home, mira aquí. Mira aquí. Un traballo coidado como este outro home, mira aquí. Isto é un traballo coidado. É un traballo coidado. É un traballo coidado. É o que fixemos hoxe aquí. Esperemos que vos guste. Despedímonos cunha canción dedicada ao noso Grove querido, que será unha merda, pero é a nosa merda. Pistolas arriba, chavales. Viva el Grove. É a nosa merda. Estades invitados todos a vir por ali a tomar un pouco de navalla. Bueno, que aquí de navalla creo que andades servidos últimamente. Teño entendido. Pistolas arriba, chavales. Viñemos armados hasta dos dientes, tiñamos medo. Non somos máis de Lon que Irón. Pero para consumo propio. De camiño seguimos e despedímonos. Gracias a todos por vir. Un abrazo. Arreglando a casa dos vellos, pa reforma buscaba ideas, e preguntou no ayuntamiento, ti faino como auditorio, dixolle Ángeles Berger, como uno tan o pedaleta, que ahora no baile os domingos, duchanse coas pingueiras. Gravo a Goguen Ferredomi tamén no seu domicilio. Esta cando foi pa cama tiña dentro a Porfirio, a patrola emocionada, non me salen las palabras, pois co que falou jodeu ya batería as cámaras. O salero de un lajarto foi poñer viño francóns, cando a muller lle dixo: o que puxo
fixo foi de corbata aos collóns. E o programa foi bo para enseñar que o mexillón é a mellor viagra que hai. Que guasa e alegría teñen os nosos abuelos. Que bonito é o grove visto desde el cielo. Sabemos que o noso pueblo ainda ten moito que mellorar, pero atrapa como unha nasa. Quen entra xa non se quere marchar. A pesar que pexo non temos dos nosos máis e os nosos menos, o grove é o mellor que hai. Solidario é que aporta, hasta facemos donación sin darnos conta. Que ven esa comunidade de veciños que lle pajou o precio dentes da sogra. En Confín hai un baño costou 60.000, limpiase solo se non limpia lo ti. Pa personal o alcalde non te changüí. Mira ese baño estando estreñido, ou o salitre co jaspemente o mismo. Nos dos casos os ollos quedan como un chinito. Ese váter foi feito con vista, no Gran vai a ter moitas visitas. Aí está a famosa taza pos turistas. Outra taza que se cobra aquí é a de vir el niño con pedigrí. Damos euros que tes aí, solo teño 7,5 pa ti e ti. Si viste na jalleja un chaval desafinando, seguro que pensaste o trabajo non era malo. Menos mal que o fulano dis que de Vigo, si chegas en los grobes salen as comparsas fijo. O centro médico quedamos sin él, pero ahora temos un novo Don Manuel. Si estás no marino co cúa ferver, faiche unha colonoscopia de la mel. O pintor que os escudos no campo pintou, enseguida fixo un lojo dous, que o chamen pa pintar os pasos de peatón. Que vai o cruce si ten un minuto a rematar as mulleres co pulpo. Esa uralita blanca, aí me escuplo. Os forajidos xa nos retiramos, vamos de volta con noso furancho. A ver si este pueblo dan arrombado. O cabalo queda vigilar, por si hai que volver a disparar. Este western termina xa, os arrombados poa no volverán. O cabalo queda vigilar, por si hai que volver a disparar. Este western termina xa, os arrombados poa no volverán. La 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 la.
Fortes aplausos para Arrombados. Fortes aplausos tamén para todas as murgas que participan neste certame, que xa estamos chegando ao final das semifinais, aínda queda mañá a final. Así que fortes aplausos para todos e todas. Bueno, agora, antes, cando dediquei a canción ao meu amigo, gran amigo, es que, bueno, non me vou emocionar máis. Pedro Vila, dixen que teño cancións para moitos Pedros. Pedro Sánchez para que me invite a presentar os Goya ou a cantar unha canción. A que sí, Iván? Porque aquí non me invitan, nos Feroz, verdad, Bea? Toma, zasca. Tamén para Pedro Almodóvar, para que algún día me fiche como Chica Almodóvar. Agora, cando en marzo estree Amarga Navidad, vos tendes que estar moi atentos e atentas a ver se hai algunha sorpresa. Digo eso solamente. O cuarto Pedro, Pedro Vila, é para Pedro Ruiz, porque é un tipo espectacular, un home espectacular, invitoume a miña nai a min, verdade, mamá, a Marita ao seu espectáculo, e cedeume esta canción da gran saritísima Sarita Montiel. Así que Pedro Ruiz, a ver se o fago ben, me cedes outra canción. Así que Pablo, cando queiras, dalle caña para que se te aplauda. É moi carnavaleira. A quien le entrego el alma, lo abrazo de pasión. Yo no sé amar con calma y soy de la opinión de que no hay noches largas para la tentación, y mi cuerpo se encarga de andar marcando el sol. Me saco de la manga la salsa o el bayón, el merengue o la samba, pa' que baile el amor. Ay, qué noches tengo, qué noches llevo, qué noches doy, qué noches vivo, qué noches paso, qué noches son, qué noches llenas de travesuras y de emoción, qué noches buenas, qué noches llenas, qué noches son. Cuando me gusta un hombre, yo le hago disfrutar hasta que se me rompe y ya no puede más. Y más tarde lo mismo, le doy tequila y sal, con eso nos dormimos. Luego vuelta a empezar. Ay, qué noches tengo, qué noches llevo, qué noches doy, qué noches paso, qué noches vivo, qué noches son, qué noches llenas de travesuras y de emoción, qué noches buenas, qué noches llenas, qué noches soy. Ay, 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 canta y no llores. Qué noches tengo, qué noches llevo, qué noches doy, qué noches vivo, qué noches paso, qué noches son, qué noches llenas de travesuras y de emoción, qué noches buenas, qué noches llenas, qué noches soy. Qué noches llenas de travesuras y de emoción, qué noches buenas, qué noches llenas, qué noches soy. Grazas. Moitas grazas. Agora, como teño que facer tempo, entón agora, cuidado, porque non está o meu marido, Rafa, non o meu ex Darío, e non levo o culo postizo de xen tampouco.
Entón, a ver, como fago? Cuidado. Porque vou saudar Demetrio, mira, espera, vou falar contigo. Porque ti eres o concelleiro de Cultura, non é? Cuidado que igual se me ve algo. Ese pillazo, tío. Demetrio, mira, resulta que este ano en novembro tive un éxito espectacular co meu monólogo musical All You Need Is Love. Entón, estiven en Lérez, en Cerponzóns, e agora vou saudar a unha fan, espero que este por aí. Chicha, estás por aí? Aí está. Chicha, veu a ver. Chicha, agora ti vas decir unhas palabras. Claro, para que me contraten outra vez. Son autónoma, Iván. Chicha, onde estás? Chicha. Ai, Manolo. Manolo, espera, Chicha, agora vou por... Manolo, cuidado con Manolo. Jacobo, ti estás flipando hoxe, Hilda, o estás pasando ben, cariño? Sí. Cuidado, o teu marido está arriba aí mirándonos. Que riquiña. A que sí, Almudena? Bueno, a que íamos? Manolo, ti fuches, non sei que campeón, un campeón por todo o mundo de armónica. Conta aquí a xente. É verdade, claro. Conta, o trío Rex, sí, mamá, mira, resulta que Manolo, un compañeiro del, era amigo de papá tamén. Quen era? Vamos mandarlle un saúdo. Era eu que teño o negocio de Maffer. Exactamente, Maffer. Era compañeiro do meu pai tamén en Afar. Sí. E ti fuches campeón de non sei que, porque ti eres un... Que guapo eres, Mari. E ti cando miramas, porque vivían na Moreira, e se lle caían as bragas, cando miraba Manolo, porque Manolo, cuidado, ensinoume unhas fotos, outra, porque algunhas veces cando eu veño aquí a Pontevedra, porque eu, Demetrio, eu vou a Madrid, porque Madrid contrátame moito no Flatina, Teatro de las Aguas, Sala Bululú. Estive en Gran Vía, ti estás flipando, que non? Sí, xa. Bueno, xa xei no diario, que son unha crack, son a reina de Entroido. Mari, entón ti cando vías a Manolo, se te caen las bragas, ¿y dónde te ha tocado? En la tómbola del cubo. E ti cando vías a Manolo... Ostras, como se chama o de tómbola del cubo? Demetrio, que paverísimo. Miro entón, decía, subía Mari e decía, Mari, e cando che pregunten onde conseguiches a este pedazo de home, ti que lle tes que dicir, espera, cuidado, e onde tocouche, e ti que tes que dicir? No, na tómbola do cubo. Pero máis forte, muller. Seña, canta. Na tómbola do cubo. E onde tocouche? Na tómbola do cubo. E onde tocouche? Na tómbola do cubo. Exactamente, unha crack. Chicha, vou por ti. Agora, Ermitas, cuidado. Veu a ver, Ermitas, sube. Sí, porque che teñen que ver, que ten un hombre, teño un hombre, sí. Eladio, non como é? Eladio, como técnico. Eladio, non? Eladio Pobriño, Aurelio, perdón. É que claro, teño tantos hombres na cabeza. Aurelio non quixo venir, pero ti viñeches co ombro dislocado. A verme igual. A min e as murgas. Di a verdade, que che pareceu a Bruxa Maruxa? Demetrio, atende. A Bruxa Maruxa aí en Lérez. Fabuloso, impresionante. Fabuloso, sí. Espectacular. Chicha, agora vou por ti. Chicha, eu cando che cantei, cuidado, cando fixen o monólogo All You Need Is Love en Cerponzós, Juanjo, apertas, cariño, Juanjo Esperón, espero che mañán. A ver, Chicha, que che pareceu? Maravilloso. Espectacular. Es un espectáculo. Totalmente. E que lle tes que dicir a Demetrio? Está whatsappeando, porque... Demetrio, atende. Que? Digo que estás celoso de Iván, porque Iván como está, cuidado, e non vai ao gimnasio, Eu aquí teño un campo entre mano.
Josiño! Espera, chicha. Jesús, que eres un amor tamén. Tes que vir a verme outro día. Laura, onde estás? A pirata Lola. Demetrio que me contrate máis. E Lores. A Lores teño unha preparada. Os xoves. Cando veñades todos e todas que ides vir os xoves, é dicir mañá, vou vir espectacular. Bueno, el se prestou, o sea, pero voulle cantar unha canción a Lores. Demetrio. Marina! Claro. Marina, claro, que a Marina nunca saúdo despois. Laura, vou por ti, Marina, cariño. Laura, vou por ti. Josiño, como estás por aí, vou saudar a Laura, a miña fan, a filla de Rosa. Laura, primeiro Laura, despois ti. Josiño, vas ir a ver a Manu. Laura, quero te un mundo, xa o sabes, meu amor. Máis bonita que ninguna, ponía la peña de pie. Josiño, dime no va que estéis, que xa non queda 1906, por certo, non sei quen as bebería, verdad, Josiño? Joaquín, onde está? Para facernos... Josiño, que é o rexidor, que é un amor. Ostras, pensei que era un vigilante de seguridade. Aquí está. Está, bueno, cacho. Entón, a ver, vou facer unha encuesta. A ver, sí. A ver, eu estou solteira. Bueno, a ver, nas murgas. Entón, a ver, vamos facer unha encuesta, porque teño un café de un tempo de carallo. Quen quere? A Josiño, onde vas? Josiño, ti puxeches ser celosa porque cantella, Manu. Dije que te olvidé, pero no te había olvidado. También dije que te superé, ay, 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 y no te había superado. Entón, puxeches este moi enfadado. Entón, a ver, que levante a man, isto é espectacular, a xente que pensa que Josiño é un bo partido para min. Joaquín! Espera, primeiro vou posar, porque primeiro, claro. Non teño o culo postizo, Outra, Joaquín. Primeiro son eu. Xa vou. Pablo, espera, pero ahora vai unha encosta. A ver, para Manu, quen pensa que para Manu é un pretendiente ideal? Manu, levantade a man. Todos, Josiño. Josiño, todos. Que Josiño é un pretendiente ideal para min. Menos xente, Josiño. Ui, no, Josiño. No te había olvidado. Ay, ay. Pacheco, que levanta man. Ay, non, que Pacheco está casado. Y no te habían... que hubiera sido, Josiño, si antes te hubiera conocido, seguramente estarías bailando esta conmigo, no como amigo, Josiño, sino como otra cosa. Ostras, cuidado, cuidado. ¡Yepa! Iván, que estás falando co rei Urco? Pilar, ti estás impresionante. José Luis, non che dixen nada hoxe. Vea, estás guapísima. De Bartoliña. Lina, ti tamén. Osvaldo, bueno, despois me contas. Chiqui, quérote. Demetrio, ti estás como sempre. Eres o máis sexy dos concelleiros. Chica, ti non sei como te chamas, cariño? Lola. Lola, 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 ¿por qué te vas? Lola, ti eres guapísima tamén. E, por suposto, o meu ben querido Kaki, viñas, vouche dar un bico, dame igual, que me riñan. A ver, carallo, estou facendo tempo, agora non podo darlle un bico a Kaki. Pois que, sí, que carallo. Quérete. Guapa. Sí, está guapísimo, como sempre. El que sempre está... Cuidado que agora non levo o cu, postizo. Ramón, cuidado, a ver, cuidado. Ve. Xa están preparados e preparadas a última murga, que son como todas, espectaculares. Epa.
levantando las manos. ¡Bomba! Con todos vos. Leña Verde, fuertes aplausos. Eso es de uns cracks de cojón. Nacer en Ponte único que pediría E por febreiro cumpliranos xa de paso Que o regalo sea cantar neste escenario Que o caixón me marque os pasos nesta vida E a bandurria lle debuxa melodía O carnaval volveu un loco presidiario Que me desaten a camisa que no aguanto Venen doctores a diario A comprobarme da insulina Que encontraron al extraño Nas venas tiña purpurinas y se sale Do carnaval tamén se sale Pero non queremos Se sale Do carnaval tamén se sale Pero non queremos Preguntábanme de cativo Si enfermeiro futbolista E dou as gracias aos meus pais Por qué? Por parirme con fascistas y se sale Do carnaval tamén se sale Pero non queremos Se sale Do carnaval tamén se sale Pero non queremos Cantando, cantando, cantando Eu as murgas me fun enganchando Cantando, cantando, cantando Que leña verde loco me foi deixando Se sale Bueno, buenas noites, Pontevedra, como estamos? Estamos ben ou non? Joder. Soltaron xa tía loca do Grove. Vaya carnaval. Estás ben ou non? Sí. Están locos. Bueno, aquí vimos os locos do Grove, uns máis, os de antes tamén estaban bastante, pero ahora somos outros. Total, somos os locos do Entroido, porque vivimos todo anos obsesionados totalmente con Troido. Para ben e para mal, nos dá a vida e nos la quita, como estos días, que estamos que non podemos máis, pero este escenario nos dá a vida, porque sois a hostia Pontevedra. Vamos, vamos. Ai, la puta hostia. Bueno, vimos como sempre a contarvos así cousiñas un pouco daqui, un pouco de lá, un pouco do que surja. Vamos a empezar falando daqui do tema da J-Lo, dos conciertazos, das movidas, festivales.
Vamos a ver qué os parece. ¿Alguien quiere decir algo? Don Calleja. Se acajan por él. Ay. Esto foi mala idea, técnico. Polo son do mar José tuvo movida. El arjolla virbi e o chofajo máis barato. Unha caracola seca da orelliña. E o son do mar xa podes escoitalo. Virbi dixo no, si aquí non me queren pa cambados vou. O marisco do Grove senta que nin Dios, pero un viño albariño sempre se tomou. É que é normal, o xo que te merece unha gira mundial. Por eso pa cambados xa non volve máis. Ahora pa Miami se vai a marchar. Hotel da Toxa desde Miami chegou lleno. Vacía cola, atasca e botas pa vela o sol. E chamame loco si fora me cae co Phuket. Llenia tu ancha e non te lo poría no cartel. Como dice Leña Verde 2026. Hasta aquí Calleja de voando parecía Richard Gere. E todas las bellas preguntando ese rubio quen é. Non lle dera tempo a aterrizar e algunha xa preguntou si levaba posto calzoncillo ou vai sol con tiburón. E ali chegou, deixou acojonado hasta o productor. O programa po ano nuevo volando voy, volando con patrola que dalle mellor. E o despejar, o home da francesa foi aí a rezar. Ella Jesucristo e a 3 anos máis, non a trajan de volta, non lles marcha atrás. Iban voando en unha turbulencia. Ai, ai. Chegou, dixo patrola, tranqui Calleja, que mando yo. E quitou as brajas, foron abaixo xuntos os tres. Estaré tranquilos si vos xutades. Si vos xutades. Collemos Ai, a braja debe ser talla triple XL polo menos. Ai, se olvidaba de yo falar, estou aquí con locura esta toda. Total, está o mundo moi malo. Está o mundo moi malo. Eu non é. Temos por aí os de dereitas que están, o Trump que está colgado da cabeza, outro non sei que, o Abascal xa nin bo, xa nin... Marta. Bo! Marta. Que foi? Que Salud. Salud, muller. Salud. Marta. Que foi? ¿Dónde estamos? Estamos no Paso da Cultura de Pontevedra, chavalín. É lo onde pensabas que era. ¿Dónde está Pontevedra? Pensaste que era o Wishing Center ou así? Porque este público como é tan a hostia... Esto é a capital do mundo! Viva Pontevedra! Bueno, vamos falar do mal que está o mundo. Vamos falar do caso insólito no Grove, que nos colocaron un váter que se limpa solo. E, hostia, nos pensábamos que iba a ir o alcalde ali a darlle co bruso ese. Coa escobilla, Marta, coa gracias. escobilla, por favor. Gracias. Non sabe onde estamos, pero sabe a escobilla. É que a pastilla E vamos falar un pouco de todo. Sí. Veña, vai. Sí, profe. Estaba ben en un manicomio, pero é que en Musa hai máis locos que en Conxo. Como as menores non lle exigen o rollo, opto por cambiar
non somos os máis locos e tirados do planeta. Os que mandan neste pueblo están casi máis locos que a min. Foron a poñer un bater xunto ao parque de Confín. Si che entraba preto na calle das Barreiras, pois baixa o pantalón. Si a casa non chegas, vai a satisfacción, cajar coa porta aberta. Se apretas ben o cu desa toxa pequena, dis que ten un botón co tema da limpieza. Impulsa 4 veces que sale Freddy Bea. Ala foi tú le comproba la limpieza. Deulle o botón e saleu como unha princesa. Cando entrou estaba sucio e con barba, e ao salir parecía Mr. Katanga. Sube, sube, sube. Esta festa do marisco comenzou xa sendo un Cristo. A falta de 15 días nadie con traballo fijo. Eu non sei como pasa, pero todo no consello é así. O día de abrir as pujas empezaron as sorpresas. A palabra birbiricho dalle dolor de cabeza. Dixo José que o pulpo non fai falta que teña pedigrí. Y pomos ceros desde cheque en blanco e como platos fichas de pachos, pero comemos hasta caño. Eu levo ticket de invitado, que nos bailando, bailando, bailando en o concierto unha terra así, mesas toando mentras bailan, pero cubata que non caiga. Eco da carpa, xa van 2 anos que leva puja. Algún lilaino antes que jane, un tercer bulto que volvan xuntos. Na chepa cuchón, na chepa cuchón, na chepa cuchón, na chepa cuchón, que volvan xuntos. Marta, Que che pasa? ti Xa me dá medo. sabías... Donde era o polígono? Ti sabías que para viernes ás 2 da mañán hai unha carreira ilegal no Campiño? Vamos, temos que ir. E sabes quen o vai patrocinar? Quen? María Carreras. Pois hai que ir, que a xente que vai ali está moi, moi loca, Pero ainda máis que nós. Queremos ir a todos. Bueno, vamos a poñernos serios, Que vamos a falar de cousas serias. Vamos a poñernos a reivindicar un pouco, que fai moita falta. Si non, ao final, moita risa, moito jeje, jajá, e hai os murgas, hai lores, que cabeza tan grande ten todos os anos e tal, e tumba. Pero aquí hai que vir a falar de cousas de que falar tamén. Reivindicamos ou non? Abascal, fillo de Joder, puta. va, ánimo, Estades como público. Público, reivindicamos ou non? Sí, sí. Cambiaste de lo calendario, que xa estamos en Pontevedra, Buscar a ¿no? Luis Zaera. Sí, xa é 18, por fin. Hola, soy Luis Zaera y mi tierra Galicia está en peligro. Siguiente vídeo.
pasen de nós. Mundo cheo de guerras, a clase media en peligro de extinción, el ojo din que goberna para nós. Por un paripé que fixo no desierto, iban dalle a tramo Nobel da Paz, pa facer un riso no medio dese inferno, mientras todo o mundo sigue a mirar. A decir que os locos somos nós. Veñas a decirme que da corrupción y non sabías nada. Oh, iban ser postos de alterno, presino invitado. Oh, pero sabes que da igual que votes a PSOE o PP, porque todos están feitos que dan problemas, hay un peor. Desenabas cada solución, dices a cabeza tarada. Moito máis que nós. En Torre Pacheco, uns nazis de cacería humana. Oh, odio hacia quien solo quiere vir aquí para traballar, non pensando en seus abuelos cando emigraban, deixando todo atrás para ter un futuro algo mellor. Pero ainda nos siguen dicindo que os locos somos nós. Marta, quedastes aí tirada que che puxo Lores mala medicación hoxe ou que? Que che pasou, Samuel? Lores hoxe non está, a ver se vimos mañán en Madá, porque estou quedando cada vez peor. Non é que Guiño, guiño, guiño. non é que quedara lá, Guiño, Marta. hoxe non sei con É que tuvo que quedar cuidando dos outros 30 nosos. Os outros... Ai, é chevo, a verdad. Claro, faltaba de medicación a todos. Falta, isto temos que dicirlo todos os anos. Somos uns aburridos. Pero vamos decirlo igual. Y hace pan para todos. Somos unha comparsa de 45 ou 48, bueno, se me olvido de 3, da igual, polo menos nombro o resto. Somos unha comparsa de casi 50. Aquí podemos estar 20. Entonces queremos darlle un bicazo como mundo a todos os nosos compañeiros que levamos 2 meses aquí como si fuéramos primos Grandes. Xavi Metrólogo, vai por ti. Un saludazo aí en especial, xa que me poño así romántica, queremos mandarlle un saludo como mundo a un dos nosos músicos, que é Xavito, que é un crack coa percusión con 16 anos que ten, operaron na entronte da rodilla e non pode estar aquí. Entonces vai un bico pa Xavi como mundo. Ese Xavi. Un aplauso máis grande pa Xavi, que non me chega. Aí lo va, toca moi ben, Bueno, bien. Mira unha cousa, que vos iba a decir. Apareceu o patrón das botas ao final? Sí, tiño breixo na casa. Bueno. Bueno, vamos con la siguiente canción. Vamos a dar un pouco de sabrosura aquí o tal. Vamos con 2 cancións, en realidad. Perdón, foron moitos días moi largos. Moita locura. Vamos con unha canción de Gloria Estefan, moi bonita, moi bonita tal. Despois vamos a falarvos da historia dos turistas. Creo que eran de Pontevedra, Marta? Creo que eran de Pontevedra. Os turistas? Ui, eran de máis lonxe. No, son de Sí, Vigo, non sei, fijo. se están hoxe aquí, que saluden despois. Vamos contar a historia dos turistas, a veces que sempre codas mareas, ou se leva o coche a marea, ou de tal. E o caso destes non foi así. Foron os barcos de paseo, joder, carena, e ao final tuveron que ir a denunciar a Sanxenxo que lle roubaran o coche. Eran xente A Sanxenxo, porque no Grove xa pasan de nós, xa nin cuartel nin hostias, colleron un taxi, foron denuncialo, e ao final non tiñan nin puta idea de onde aparcaron o coche, estaban borrachos como a cansa, e agora están salindo nas comparsas, e sabe Dios onde son, non se enteran de nada, se xa desde aquí, levantade a man polo menos, que nos riamos un pouco así a cara. ¡Vamos allá!
Eu tamén quero salir nas comparsas. Os almendeiros de ruta deixo rascando coa uña nas aceras soberbe. Son como a baliza do coche da igual de día o de noite, parece que non están aí. Ano xa foi moi preocupante que lo mismo mes pasase perder o papá e a luz. Nos non entendíamos nada, pero deixounos tocados, ahora estamos amargados como que traballan serio. Diz que foi en todos lados, pero a nos non la colan. Dijo que foi cotovelo, temos a luz en cobra. El neso é un experto, como nos hai as comparsas, a ver se un ano nos pasa antes de que chegue obra. A libreta apuntando todo, as historias que aquí pasan non se poden creer, pero non hai cousa de manicomio, é porque temos personajes, pero a barrer viñeron no gran un par de turistas que por medo a marea apagaron ben, querían un turismo de carena, foron po barco de Pepiño a botarse a perder. Vaya desfase, jodendo Ribeiro, ali bailando a sereje. Que disgusto chegar a Puerto, viñe a chave o meu coche non é. O coche non está, eu deixino aquí, levo no mar. Ou sería o Jesulín, chama deixa o TSI, casualidade. O coche final, mira que raro, cambiouse de lugar, e agora ainda por riba sales nas comparsas, e ti na tua casa sin enterarte de nada. Ai, por fijástevos. Foi poñer pelo e confundeuse a do fondo da esquerda, puxo pelo na cara e da cabeza. Bueno, mira, quero mandar un mensaje desde aquí. Si vais salir, si estades por aí os da cadena SER, os da COPE, os de algún que a veces están, ¿no? Por favor, si encontramos estos turistas, a este par de personajes que colleron a borrachera en outra, pois a ver si lle podemos facer chegar que no Grove non estamos todos rindo deles, polo menos que os sepan. Non, dixo eu. Bueno, mira, vamos ir coa última canción. Porque xa nun calquer momento dunha outra chegan os doutores, xa nos encerran outra vez, só nos deixan salir en carnavales, entonces, bueno, antes de que cheguen, cantamos unha, non? A menos vai faltar. Vale. Aparte vamos a cantar os politicuchos estes de Pontevedra que veñen eleccións. Bueno, mira, vamos coa última canción. Sempre un placer estar aquí en Pontevedra. Sodes o máximo. Nos tamén, os do Grove, hai que decirlo tal. Gracias por acollernos sempre, sodes unha maravilla, as murjas daqui, o festival que tendes, a tortilla que nos poñen, a empanada hoxe estaba un pouco pasada demais. Estaba seca, verdad. Quedolles un pouco seca. A tortilla tilla se bola así como negra, non sei por qué. Non vamos tampouco a poñernos exquisitos, que polo menos este ano non nos lo roubaron. Marta, chívame por aquí, non era que estuera pasada, se bola estaba caramelizada. Eran de confianza. Cocina de autor, chiqui. Claro, era de... Pero vamos con la última canción, que nos liamos como una persiana, aquí van a venir los doctores. Gracias a todos por vir un ano máis, sois unha maravilla de público. ¡Viva Pontevedra! ¡E viva os gatos pintores!
baixo telón e volvan a encamisarme hasta o siguiente febreiro. Vamos a contar 4 cousas que ainda hai no tinteiro. Non sei pa que tanta camisa, si non mira po alcalde e os do axuntamento. Eles non están amarrados e non moven ni un dedo. A xente xa rumorea se azul de verde ou de rojo, que dis que ven Iván Pontes coa cache cansada pa limpar o povo. E siño Lores xa tembla, empeza a estar nervioso. Para o día que perda, pasemos un hueco neste manicomio. Meten solo cartos po centro, horredores despeitos, nin que foran de Vigo. Esto sí que é un apagón, non o que en abril vivimos. Como Rafa Jane Boano, preparadevos todos, menuda decadencia. Van ter que pedir a Bruselas kit de supervivencia. Non vai haber papeleta que o vosso voto merezca. A ver si temos po ano algún candidato que valga a pena. Danos igual o que veña, aquí o que manda é o povo. Si non tires a fijeira e cando pregunten fixémolo todo. Por nosos doctores foi unha historia increíble. Gracias a vos a febreiro, porque por un rato sentímonos libres. E si chega o día que queren curarnos, deixa que che diga, prefiero esta vida, morrer de locura que cualquier pastilla a vivir con cordura. Vamos para dar leña como xa fixeron outros, que non me olvido das letras dos güeros Valduca, Trasure e Garouros. Nos perdí na cabeza e dijo ben orgulloso que ti non eres de Ponte, si cheja o entroido e non te volves loco. Que veña verde vos deixa, que si non ven orgullosos, que ti non eres de Ponte, si cheja o entroido e non te volves loco. Gracias, Pontevedra. ¡Viva Pontevedra! Fortes aplausos para Leña Verde. Non escoito. Grazas. Agora pedimos ao xurado que suba para deliberar e dentro de nada, de 7 minutos, bueno, un poquinho máis, porque todas as murgas son tan boas que non, o xurado vai no ter moi difícil. Así que nada, esperade 15 minutiños e xa, nada, mañá estaremos na final. Grazas a todos e a todas por vir. Piquiños, mañá ás 9 da noite. Graciñas.
eso sí, sí, aprende uno de mí. Non hai nada que se me escape cando ti me vestir. Xa non podes fuxir. Unha vaca amarela que tivo dous xatos, unha bella pendeña que moveu os marcos, o cura do pobo e o pai de Miguel. Estas son as novas que che vin ofrecer. Aquí estivo o Paco Primicias, marcho xa detrás da noticia. Merda que hora é, chego tarde outra vez, xa publicou ABC. Eu sei todo de Pontevedra, o que se difícil que non saia de aquí. Para conseguir a primicia, a verdade que a mí non me importa mentir. No verano sol con 40 grados, pillos iris na rúa para entrevistalos, que suben que abacen fai un sol de justicia. Se lles dá unha lipotimia, eu xa teño noticia. Aquí estivo o Paco Primicias, marcho xa detrás da noticia. Merda que hora é, chego tarde outra vez. Aquí estivo o Paco Primicias, marcho xa detrás da noticia. Merda que hora é, chego tarde outra vez, xa publicou ABC. Miradores, estánse cabreando toda a xente, veciños dos arredores. Miradores, estánse cabreando e con razón. Miradores, estánse cabreando toda a xente, veciños dos arredores. Miradores, estánse cabreando. Todo vai para o centro, es obsesión co centro, pero as parroquias somos importantes. Con pranches barredoras, non hai desbrozadoras, temos silveiras xa por todas partes. Por aquí che entra, dá unha volta e che sale, hai milores. Fai caso estes rapaces. Miradores, estáse cabreando toda a xente, veciños dos arredores. Miradores, estánse cabreando. Danse coche de punto, non lle collín o punto, e eles din que vai como la seda. Non hai taxis de noite, esperas toda noite, xa pouca noite queda en Pontevedra. Por aquí che entra, dá unha volta e che sale, hai milores. Fai caso a estes rapaces. Arderon todos os montes, culpa deste mal gobierno, que ven de terra e vidas a estes señores do infierno. Plantan eucalipto e lume, destruindo os nosos pueblos. E os mafiosos da Xunta, malpajando a todos.
estamos a cantar. Se ofende porque esa non é a nosa intención. Usamos moito ajillo en tempo de carnaval. Con retranca facemos letras pa criticar. Mostramos un porpuxeiro pa limpar a sociedade. Non somos os trapalleiros, nunca decimos verdad. Pero hai que non se entera, si a vida por nadie espera. Non te fajas mala sangre, como disfrase, botate a calle. Colle o ritmo, disfruta dos carnavales. Vivimos con ilusión o noso entroido local. Seguimos a tradición como nosos pais. A nosa generación falaba de síndrome. As novas din bro, din güey e tamén din yo. Se cancelaron o patrimonio e cerraron tamén o Livingstone. Cerrou Antique o lele de noite, pra ir de festa só nos queda o botellón. Cerrou a tenda de Máximo Dutti e o ximnasio aquel do Gin Sport. Cerraron tendas, bares e comercios, e que este ano aquí todo cerrou. Ai que bonita, bonita é Pontevedra, ai que bonita pra ir a pasear. Pero alcalde, se pechan os negocios, dime onde cona imos a traballar. Ai que bonita, bonita é Pontevedra, nos presumimos de ser la capital. Pero na nosa ciudad non hai traballo, e todos xóvenes teñen que mijar. Ai que bonita, bonita é Pontevedra, ai que bonita pra ir a pasear. Pero alcalde, se pechan os negocios, dime onde cona imos traballar. Cada instrumento entra no seu tempo, non se pode retrasar. Ahora xa comprendo porque o señor Rueda nunca sirveu para tocar. Todo que proyecta para Pontevedra, si de músico é igual. Acaba o concerto todo recollendo el instante a afinar. Con retraso, vai no dragar con retraso, en Montecelo ese hospital con retraso, al no parking del igual con retraso, y no por arriba hay que bajar con retraso, no vivienda social con retraso, que Santa Clara iba a arreglar con retraso, rueda siempre cheja igual con retraso. Perdón, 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 quizás nos engañamos, porque temos un caso do cual nos olvidamos. Porque Rueda nunca veu con retraso os viños no cañón de paz. Pa eso sempre cheja como un clavo, igual que no lejano oeste de aquelas pelis de John Wayne. Este un pueblo salvaje, o Grove un pueblo sin ley, todo sucio abandonado por
eso xericoto velo yo. A xente para vacilalo, dillo velo entrar no salo. Atención, señores y señores, ha llegado el chatarrero Lores. Recogemos todo clase de chatarra: lavadoras, secadoras, microondas. Si pensabas que os vaqueros son de Texas se cabalgan na llanura do Gran Cañón, eso é unha mentira. O vaquero de verdad que de arre vai montado no tractor. Este pueblo do oeste donde nada é normal, no cartel de se busca no hai ningún criminal. A quen se busca a policía local, que ese sí que son moi jodidos de encontrar. Aquí todo é moi raro, los atracos non informa o xerif, quen informa un cabalo, e a cabalo hai que ir sempre, que en coche non hai donde aparcar. Si cando morra me reencarno noutra vida, nacer en Ponte único que pediría, e por febreiro cumplir anos xa de paso, que o regalo sea cantar neste escenario, que o caixón me marque os pasos nesta vida, e a bandurria lle debuxa melodía. O carnaval volveu un loco presidiario, que me desaten a camisa que no aguanto. Venen doctores a diario a comprobarme la insulina, que encontraron algo extraño. Las venas tiña purpurinas y se sale. Do carnaval tamén se sale, pero non queremos. Se sale. Do carnaval tamén se sale, pero non queremos. Preguntábanme de cativo si enfermeiro futbolista. Hola outra vez. Graciñas. Imos coas puntuacións do certame de Murgas. Empezamos por a Murga do Naveiro. Puntuación 9, 9, 8, 9, 9, 8 e 8. Total 60 puntos. Imos agora cos do Val do Lérez. 9, 9, 9, 9, 10, 9 e 9. Total 64 puntos. Imos agora con Tropa de Moncha a Caralla. 8, 9, 8, 8, 9, 9 e 9. Total 60 puntos.
Imos agora cos trapalleiros. 6, 7, 5, 7, 7, 7 e 7. Total, 46 puntos. Imos agora co equipo Ja. 9, 10, 10, 10, 10, 9 e 9. Total, 67 puntos. Imos agora con Jana de Leria. 8, 8, 7, 9, 9, 8 e 8. Total, 56 puntos. Agora imos con Arrombados. 7, 8, 5, 7, 7, 7 e 7. Total, 48 puntos. Agora imos con Leña Verde. 6, 8, 6, 8, 8, 8 e 9. Total, 57 puntos. Perdón, 53 puntos. É que son moi mala para as matemáticas. 53 puntos. Pasan a final, a ver se me entero agora. Murga do Naveiro, Val do Lérez, Tropa de Moncha a Caralla, Equipo Ja e Jana de Leria. Noraboa, agora pido que suba un integrante das Murgas para saber a orde de participación mañá na final, na que vos esperamos ás 9 da noite. Graciñas, un bico enormes. Boa noite.